Lerías do Moucho. Unha semana máis estamos na Radio Valmiñor, Juan Antonio González que lles fala, Carlos Meixome. Boas noites, Carlos. Hola, boas noites. Lino Pellitero. Hola, boas noites. Por motivos de reorganización da programación da emisora, unha vez rematado o verán, a partir de hoxe imos estar con vostede falando de cultura e do Miñor os luns desde as 21 ás 22 horas. Hasta este cuarto programa tivemos o privilexio de conversar con xente tan significativa na vida do Valmiñor como Xosé Lois Vilar, Luis Carlos de la Peña ou Carlos Casares, os tres especialmente vinculados á actividade cultural e empresarial miñorana. Hoxe imos a dar un cambio casi que completo no referente aos anteriores invitados. Por primeira vez vai estar con nós unha muller, o cual agradecemos especialmente. Unha muller natural da parroquia de Vincios en Gondomar e veciña de Vilameán en Nigrán. E quizáis o máis significativo, unha deportista de alta competición. Eu, que me considero un bo amante do deporte, medianamente coñecedor de balonmano e ao mesmo tempo tamén sabedor un pouco do que ocorre no Valmiñor, non tiña nin idea que a única muller árbitra da división de honra do balonmán español era natural do Miñor, de Gondomar. Incluso, cando a presentan nos partidos, fano como María Cristina Fernández Piñeiro, a árbitra galega, ou, no mellor dos casos, a árbitra viguesa, pero nunca a árbitra gondomareña. Aos seus 34 anos, é xa unha deportista consagrada a nivel nacional e internacional. De feito, é tamén, nisto sí que non sei se me equivoco, a única muller suiz que arbitra en competicións europeas. Eso logo podemos matizar. Sí? Sí. Pois nada, boas noites, Cristina. Bueno, empezando pola idade. Bueno, da edade xa me reía un pouco porque non se debe... Que me quites 3 anos, pero o mes que ven cumprirei 37. Bueno, me parece perfecto. Agradecida estou. Pois non se nota nada. Gracias. A información era de Lino. Pero que Lino é un amigo e os amigos sempre tratan ben as súas amigas. Cristina, si queres, na primeira parte falamos un pouco como o resto dos invitados nos referimos á súa primeira parte da vida, non? Os que traballamos no mundo do ensino seguramente pois sempre temos como referencia psicólogos e algunha frase nos queda nos primeiros anos da vida e vos do resto, non? Entonces, queríamos saber da túa primeira etapa, non? Que recordos tes, por exemplo, dese preescolar de Vincios, onde foche, non foi a Vincios? Eu no cole estiven dentro o primeiro ano en Vincios, no CEIP, e como única especialista de educación física daba a todos. Non, me refiero na tua vida, o sea, na tua primeira etapa, cando tiñas a primeira infancia, na primeira infancia. Sí, eu empecé na escola, na unitaria que estáos en Vincios, coa maestra que teñamos, e empecé os 5 anos. Logo, cando xa pasaba quinto, foi cando nese ano inauguraron o colexio de Gondomar, o antigo Rodríguez Márquez, e no primeiro trimestre empezaron os de quinto, e a partir do segundo trimestre empezamos os de cuarto. Pero, que baixastes a Gondomar? Baixamos para Gondomar, sí. Pero son 2 etapas da miña vida que sempre recordo con moito cariño, porque foron moi cheas, moi boas, a nivel de infancia. Tanto en Vincios, na primeira etapa, como despois en Gondomar, que eu creo que ademais marcou moito a última etapa no colexio de Gondomar, pois polo profesorado que había en aquel momento, marcou moito despois a miña vida seguinte. Na primeira etapa na que estamos falando de Vincios, aínda nos primeiros aniños, eras unha persona, agora teremos unha deportista de élite formada, eras unha persona forte ou eras unha persona débil que precisaba de algún protector? As dúas cousas. Era traste, pero ao mesmo tempo a miña nai era unha persona moi preocupada por nós, non? E entonces eu, cando iba á escola, tiña un cuidador que me levaba, que me levaba á escola. A imaxe que ten ese cuidador. Pobre Telmo, porque era Telmo que nos cuidaba. E entonces eu era pequerrechiña e tal, e era que cando mismo chovía e todo, pois eu iba a cabalo del, e se chovía, pois co vento me tapaba e me afogaba, e entonces ele me levaba a cabalo e me baixaba pola carretera a cabalo e tal. Era un pouco maior que ti? Era un pouquiño maior, sí, Telmo era o meu cuidador especial. Bueno, sei que collías unhas rabietas cando che manchaban os zapatillos, non? Sí.
porque ao mesmo tempo era moi presumida. Era traste, pero era presumida, e ele era o que me cuidaba, ¿no? E cando os demais se metían comigo, e eu como ademais non me quedaba parada, pois eu pois lle pegaba, non? E el pois dicía, non lle pegues a pequena e tal, non vos metades con ela. Era o que me defendía, Telmo, pobre Telmo. Bueno, e despois vas a Vigo, non? A Sí, estudiar sí. que únicamente a estudar o bacharelato ou É que cando chegamos á idade a maior, que é un ano maior que eu, cando chegamos máis ou menos á idade de ir ao instituto, meus pais estaban moi preocupados con ese tema, non? E entonces, bueno, consideraron que era mellor ter un piso en Vigo para que poidéramos, somos 4 irmáns, poidéramos con máis facilidade, porque non había o García que... Transportes, non? Sí, máis ou menos hoxe en día que está casi parecido, é a mesma historia, non? Entonces, pois era complicado o desplazamento. Entonces, meus pais se plantexaron o de mercar piso en Vigo. O que pasa que, no caso da miña irmá maior, se empezou no instituto, a mí me quedaba un ano por rematar a XB, as miñas irmás pequenas xa foron matriculadas no colexio en Vigo, no Chouzo. E eu aínda ese ano rematei a ESB en Gondomar. Pero vamos, digamos que unha vez que estábamos en idade de ir ao instituto foi cando se plantexaron meus pais o de trasladarse a Vigo. E o contraste entre un Gondomar de hai 25, 28 anos e un Vigo de hai desa época foi grande ou... Para mí sí. Sí. Para mí foi moi grande porque logo o primeiro ano que eu estive no instituto eu pasei de estar bueno, era público, pero pasei de un ensino mixto a un instituto onde solamente era femenino. Era femenino. Era no femenino. Sí, o femenino, porque estaba o Santirene, que era masculino, e estaba o Santo Tomé do Freixeiro, que entonces era un instituto femenino, que era somente femenino, ¿no? Con moita estudiante que procedía do ensino privado. Entonces, a verdade é que o primeiro ano costoume moito adaptarme, moito, porque era totalmente diferente. Non tiña nada que ver co que eu fixera ata entonces. Mismo a nivel de relacións e tal era un pouquiño diferente. Eu procedía do rural e entonces en esa época aí marcaba moito, marcaba moita diferencia. Sempre temos, pois, nos centros de ensinos que vamos, experiencias que nos quedan para sempre, e a veces hai algún profesor nos que un se fixa ou que marca unha tendencia despois profesionalmente, ou simplemente que temos admiración. Desa etapa do instituto, recordas algún especial? Do Insti en Vigo? Sí. Bueno, había unha profesora que admiraba. Bueno, había dúas. Unha era que era de matemáticas, que era Consuelo Romón, e outra era de literatura, María José Mouriño. La Mouriño, así que decíamos, que era maravillosa. As clases dela de literatura eran, vamos, para gravar e telas grabadas, porque trataba literatura con un cariño, o sea, el Quijote que teñas que leer e tragalo, ¿no? Pero o trataba durante un trimestre que, bueno, que decía bueno, isto é maravilloso, ¿no? La Celestina, el Mío Cid, bueno, trataba a literatura dunha maneira tan bonita, e o leía, porque leía párrafos completos que incluso ela sabía de memoria, ¿no? Entonces, para mí, estas dúas profesoras me marcaron moito a súa personalidade, ¿no? Me gusta moito. Eu que quería era que antes de chegar a Vigo, sin Gondomar, cando estuveche en Gondomar no colexio, xa empezache a ter algún contacto co balonmano ou foi ao chegar a Vigo? É que sempre se equivocaron nos xornais. A miña raíz do balonmán está no cole. En Gondomar. Eu teño unha fotografía, dúas fotografías na miña casa de Ramón Sestelo e José Luis Álvarez, que eran, e Urbano, que eran os entrenadores do equipo de balonmán. É que, vamos, que eu son susto da túa quinta, cando eso, era un rapaz novo, pois me acordo de que o balonmano no Valmiñor pois estaba bastante máis desenrolado que agora, non? Estaba o Gondomar, que era un equipazo, bueno, para nós era un equipazo, que non sei en que estaba, eu estaba en regional, ou non sei en que estaba o Dunas,
O Dunas. Entón, a xente nova tiñamos moita afición polo balonmano, moita máis que hai agora no Valmiñor, porque agora non hai, o sea, non sei se hai, se queren ni gran equipo ou se ten esa calidad. Entón, o que quería preguntarche era iso, se fora en Gondomar realmente cando A miña empezache. raíz do balonmán está no colexio de Gondomar, e sempre o dixen. E incluso alguna vez José Luis falando comigo me decía oye, que eres unha gamberra, que nunca... E eu decía, pero sí, que eu sempre o digo, que pasa que logo se centran en Vigo na miña etapa no Chouzo, e aí se acaba... O sea, a primeira neurona que se te encende Foi no cole. é unha gana. Sí, totalmente, totalmente, e sempre o digo. E o que pasa é que, bueno, nas entrevistas logo, non sei se fan resumen, e sempre sale o do Chouzo, porque claro, o Chouzo foi un colexio que durante moitos anos mantivo unha tradición balonmanística moi importante en Vigo. E cando rematas no instituto, despois, onde sigues estudiando? Pois, cando remato o instituto, é cando me plantexo o que vou a estudiar, non? E estaba, por un lado, a carreira de INEF, que me apetecía moitísimo facela, pero tiña que ir a Madrid. Solo había INEF en Madrid. Solo había en Madrid, sí. E entonces para min eso me cambiaba moito, porque tiña moito temor a fracasar, e eu non podía, meus pais traballaban, e eu non podía permitirme o luxo de fracasar, porque entonces eso supoñía que tiña que deixalo, non? E entonces, pois, xa o tiven fácil, porque a Madrid non me plantexaba ir, e entonces tiña opción entre historia ou magisterio, e decidíme por magisterio en Pontevedra, por a parte de humanas, non? Xeografía e historia. E fun a Pontevedra, estudiei magisterio na normal en Pontevedra. Continuache con tua afición ao balonmano estando en Pontevedra? Sempre fixen compatibles os estudios. Pero como árbitro ou como xogadora? Que fixen de todo. Árbitra, perdón. Empecéi xogando, logo me fixen entrenadora, estiven durante 4 anos entrenando equipos do Chouzo, e logo no 80 fixen o curso de árbitra, porque bueno, para min eu entendía balonmán como todo, ¿no? Entrenar, xogar e arbitrar, ¿no? E fixen o curso para arbitrar e empecé tamén no 80. O que pasa que esta etapa na que facía compatible as 3 facetas durou 2 anos, porque cando logo estaba en condicións de ascender a Primeira Nacional, non me permitían compatibilizar as 3, tiña que decidirme. Claro. Tiven que decidirme, sí, me costou moito, moito. There'll be no strings to bind your hands, not if my love can bind your heart. There's no need to take a stand, for it was I who chose to stand. I see no need to take me home. I'm old enough to face the dawn. Just call me angel of the morning, angel. Just touch my cheek before you leave me, baby. Just call me angel of the morning, angel. Then slowly turn away from me. Maybe the sunlight will be dim, and it won't matter anyhow. If morning's echo says we've sinned, well, it was what I wanted now.
Bueno, pois volvemos nas lerias do Moucho. Cristina, rematamos a etapa de estudios e estamos xa feitos profesionalmente. Primeiro vamos á etapa como ensinante, como docente, non? Bueno, tu veches sempre sorte, sempre destinos sempre moi cerca, non? Da casa, como profesora. Sí, Cantos destinos tu veches? Un, Vincios. solo e exclusivamente. Mentre hai profesores que están 14 anos de provisionais danzando cos la casa, Cristina solo un destino. Porque tiven a grandísima sorte de que na oposición que aprobei era a primeira vez que había especialidade de educación física e entonces en ese ano no 90 non había especialistas e cando escollín quedaba o anterior que escolleu a min pediu Vincios e eu pedín Peitieiros. O que pasa que eu lle preguntei se lle daba igual cambiar e me cambiou, ele lle daba igual ir a Peitieiros que a Vincios. E xa dende aí collen Vincios ata hoxe. O que é curioso que antes lle preguntabas si notara cambio da cidade para de cando se marchou de pequena de Vincios para Vigo. Pois non sei, o primeiro destino que se lle ocurre pedir é Vincios. Porque eu parece que hai algo aí. É que eu quero moito a miña terra, no? E desde, o sea, non vivo ahora en Vincios por circunstancias personais, pero eu sempre a donde fun e xa recorrín bastante mundo. Sempre que me sí, porque xa estiven en China. Eso xa, o sea, que eso xa. Falaremos dos chinos. E en Costa de Marfil, arbitrando. Entonces, Bueno. sempre que me preguntaron, sempre decía que eu nacín en Vincios, Nir, Vigo, cerca de Vigo. O sea, que, bueno, todo o mundo dice Vigo como referencia, pero sempre Vincios... Bueno, hubo unha paréntesi na que estuveche no Cefoco, que é un centro de formación de profesorado, non? Sí. E que consistía o traballo que facías? Bueno, e que exactamente, non? Sí, eu tiña a responsabilidade de levar a asesoría de educación física. Pero para que? Profesorado? Para profesorado en xeral de educación física, tanto de primaria como de secundaria, que empezaba entonces como bacharelato. E foi un ano, a verdade, que moi intenso. E para mí, o sea, moi rico en experiencias. Aprendí moito en ese ano. O que pasa que logo, por circunstancias alleas a min, decidín non continuar. Podería continuar logo 3 anos máis, pero, bueno, en moitos casos a non coincidencia co organigrama de como estaban organizadas os cursos, pois non decidín, o sea, decidín non continuar e reincorporarme ao meu traballo no colexio. E como chegas ali ao Cefoco? O solicitache ou como foi? Non, cheguei porque había unha vacante. O asesor que estaba en ese momento, por circunstancias persoais, lle concederon o último ano que tiña no Cefacop, lle concederon o permiso para voltar ao seu centro. E entonces quedaba vacante esa praza, un amigo me comentou que desa vacante e a mí me interesou e me presentei e accedín a ela, no? E de feito sempre direi que, bueno, que foi unha experiencia moi positiva para min como docente. Podes escribirnos un poquinho o labor que facías, o traballo que facías cos Pois, centros en que consistía, que se demandaba de ti? Sí, estaba de un lado o asesoramento dos proxectos de formación en centro e por outra banda estaban os cursos que estaban programados para os profesores e profesoras de educación física e a preparación desos cursos, buscar o profesorado, buscar o centro onde se impartía, material, a selección do profesorado que accedía a esos cursos. Logo, por outra banda tamén, a preparación desos cursos para o curso seguinte, no? Co todo o que lo conleva, no? Pois a duración, os obxectivos, os contidos. O sea, a verdade é que eu aprendi muitísimo nese ano. Tamén, por contra, a selección dos proxectos de formación en centros e dos seminarios permanentes que se iban a facer no curso seguinte. O sea, que o traballo era, francamente, moi completo. Bueno, o sea que compaxinache sempre os estudios e a profesión vinculado ao ensino coa actividade deportiva. Primeiro, xogando a balonmán, fuche xogadora, non? Sí. E despois entrenando. E entrenando.
Eu salía do instituto ás 7 da tarde e hasta as 11 da noite non voltaba a casa. E xogabas en ese momento? Xogaba no instituto, xogaba, entrenaba e con 17 anos empecé a arbitrar tamén. E logo, pois, estudiaba pola noite. E cando é o momento en que te decides pola arbitraxe? Pola arbitraxe. Bueno, pola arbitraxe a este nivel, ou empezando neste nivel, non? Claro. Foi unha decisión para min moi dolorosa porque tiña entonces 20 anos e me dixeron que estaba en condicións de poder ascender á Primeira Nacional, pero que si accedía a esa circunstancia, pois tiña que deixar de xogar e de entrenar. A mí o que máis me costou foi deixar de xogar. O que pasa que eu tiña que decidirme porque como xogadora, no nivel no que me atopaba en ese momento, fai 20 anos, non tiñas posibilidade. E bueno, eu vin que na arbitrase, tal e como me atopaba, si eu traballaba e coas perspectivas que me presentaban, podía acceder á élite do balonmán, que era o que eu quería, non? Hasta o punto de pensar que podías chegar a onde chegache? Claro, porque, vamos a ver, eu non son unha persona conformista. Entonces, sempre me plantexo uns objetivos. A veces non o podes conseguir, non? O sea, tampouco me frustro así, tan así, se non o consigo, non? Pero eu me marco unhas pautas, non? E intento acadalas. Sempre digo, o digo moitas veces, e os rapaces no cole se ríen. Son especialmente terca e tozuda, especialmente, e eso matizo sempre. Entonces, eu tiña como objetivo, si deixaba o de xogar, que me costou moitísimo, acceder ao máximo nivel. Pero hasta ese nivel, o sea, naturalmente xa estaba pensando... Eu quería... debe ser grande. É moi grande, especialmente grande. Ser a única árbitra que hai en España, por lo menos a nivel internacional. Quero matizar ese aspecto. E ademais arriscada, non? Porque poñémonos hai 20 anos, non? Xogabas a balonmano, a única expectativa así en que podía haber amplia sería o de estar no equipo femenino de balonmano. Exacto, pero que en ese momento, si aínda hoxe en día o deporte femenino está en clara desventaxa do deporte masculino en todos os conceptos, en todos os campos, na televisión, na publicidade, no que cobran as xogadoras. Bueno, poderíamos estar falando desto horas, porque eu... Logo entramos, che parece? Sí, eu formo parte dun grupo de traballo da Federación Europea que estamos pola defensa do deporte do balonmán da muller en Europa. E levamos a 3 anos traballando por isto. E entonces, si en ese momento o deporte femenino estaba mal, eu non tiña expectativas de futuro. Porque... Sí, pero o deporte femenino estaba mal, pero a arbitraxe femenino entre homes estaba sí, peor, ¿no? Pero que non houbera nunca ninguna muller, tampouco sabían o que iba a pasar, ¿no? O sea, por eso digo que é que eu asumía ese risco porque a nivel de xogo, a nivel de equipos, eu non tiña perspectiva ninguna. Aquí, claro, oye, a mí me ascenden a Primeira Nacional, por algo me ascendería. Non sería para estar ali de obxeto decorativo. Entonces, partindo de eso, de que hai un mínimo de credibilidade sobre a miña persoa, eu me agarro a eso, e con eso traballo. Eu sei que si traballo. E a partir dos 20 anos tes que abandonar a práctica do balonmán, sí. E xa te metes de cheo na arbitraxe. Unha carreira meteórica, non? Como chegas arriba en moi pouco meteórica, sí, meteórica, pero moi difícil, porque eu, por exemplo, estive 5 anos en Primeira Nacional. E outros... Xa arbitrando Primeira Nacional, que equivale? Primeira Nacional por baixo da División de Honra, non? Está a División de Honra, está a División de Honor B, que é onde está o Chapela, e o Teucro, e está a Primeira Nacional, onde está a SAR, o Lalín, e todo. O Lalín, efectivamente, o Calvario, e ahora mismo o Infovigo, están en Primeira Nacional. Entonces, aí estiven 5 anos.
teña dúas cousas en contra, que era muller, que había entrenadores directivos da Federación Española que non aceptaban que unha muller ascendera a División de Honra. E que aducían? Que era argumentos muller. utilizaban? Que era muller. Que unha muller que non facía, No. cumpría co seu traballo adecuadamente. Claro, E pero tú que era con muller. 20 anos, 21 anos, 22, 23, Sí. na división, Primeira nacional. Na primeira nacional, cal era a actitude dos directivos, No, sin ningún problema. xogadores? En Primeira Nacional non tive nunca problemas. Básicamente, a actitude de un pouco de así de escéptica e era máis ben das bancadas, non? Sí. Público, tamén femenino, porque moitas veces eu creo que me mandaron máis mulleres a cociña que homes. O sea, sinceramente, o que pasa é que ti, cando faz algo así, quizás o que máis odies é o que lle deseses ao teu enemigo, no? Pois seguramente é do que se trata. Entonces nunca o tiven en conta en absoluto. Pero sí que no momento no que me atopei no último ano para poder ascender a División de Honra, a traba que me atopaba non era a miña condición como árbitra, Sí, nin a miña condición física. Eu sempre defendín e exixín que facer as mesmas probas que os homes, e sempre as fixen. Era a miña condición de muller, e entonces non aceptaba. Pero eu quería detarme neste punto porque me parece fundamental, non? Sí. Nunha sociedade que remata século ou hai Sí. 20 anos, que evidentemente son cuestións que as sociedades avanzadas non se plantexa, ti se que tes eso como un estigma, sempre tes marcado as dificultades extras Sempre. que tu veches por feito de ser Sempre, muller, non? sempre. Entonces antes, cando nos referiche e enumerache directivos, xogadores, entrenadores, me gustaría que nos explayaras un poquinho en ese tema, o sea, que aducían, que argumentación daban? Pois eu simplemente, pois que... Pero pois, en que podía perxudicar o espectáculo? a Que min un podría- compañeiro díxome un mes antes de debutar na División de Honra, un mes antes, 25 anos, era moi nova, porque eu tiña que arbitrar a xente que participara en campeonatos do mundo, xente de Bujovic, xogou non sei cantos bueno, claro. campeonatos do mundo con 30 anos, Vukovic, xente moi veterana, Melo, Cabanas, xente que tiña moitos... Internacionais, Claro, pois a min un mes antes de debutar, pois un compañeiro díxome que as mulleres carecíamos de inteligencia para dirixir encontros na División de Honra en este país. Un compañeiro árbitro. Si, un compañeiro árbitro. Isto era o que pensaban el, porque Pero sería por competencia, non? Non o sei, pero quero decir que isto era o que pasaba entonces. Pero... En este momento non. E ademais, por contra, me atopei no mesmo problema cando tiven que facer o curso internacional. O sea, non era unha cousa de España e el machismo español, non, era unha cousa xeralizada. E hoxe en día este problema o temos cos adestradores do oeste, que teñen unha mentalidade moi machista, excepcionalmente machista, e non aceptan o criterio de unha muller, ou polo menos na primeira instancia dubidan dese criterio, logo o aceptan, pero no primeiro momento non o aceptan. En ese cambio de actitud que estás dicindo que ahora hai, seguramente que o sea, que ti tuveche moito de culpa, non? Claro, pero claro, Non é que... claro, eu agora, vamos a ver, este ano pasado non o anterior, fixemos Pablo e eu a final da Copa do Rei entre San Antonio e o Barcelona. E nadie dubidou da nosa capacidade da miña capacidade, porque claro, aquí se de alguén se dubidaba sería de mí, ¿no? Da nosa capacidade para poder